Eu tamén. Teño foto aí, un xente pintado. Para nós este día é moi importante, non? Porque é como un pouco, non sei se non é o culmen, porque consideramos que realmente isto é como un punto de inflexión para continuar. Que levedes esta anaquiño da historia de Fontao e da nova historia de Fontao, non? As artistas emerxentes que temos en Vila de Cruces, que tamén mola moito. Hasta as 8 e pico da cena, é que non o entendo. Está. Bro, non sexas un NPC. A la vai. Tope Kringle. A siguiente, XD. Última frase, por favor, preparadas. Estáis en plan mazo random. Esa é a boca. Era máis grande. Sí, pois foi moi complicado. E que a mí me regalaron un mandal cuatro, David, eso te pode enseñar. Non, con algo de ser, non? Non, antes de aquí, por ser. Ainda dijo algo máis, e síntese como a mel. Ai, que me deu un aloumiño, ai, en toda esta pel. Micro, esta manxa non che deixa. Ti falas de berberechos, eu falareiche de ameixas. Nuria non che come nada, inda vai coller anemia. Mexa ten dous sentidos, coidado coa polisemia. Inda que vou ter anemia, diso non me falla o erro. Ti tranquila, mija, Alba, vou sobrada eu de ferro. Non te preocupes, Nuriña, eu niso non teño celo. Ti de ferro vas sobrada, deixa que aquí está o martelo. Deixo que aí está o martelo, eu teño aquí ao lado, mais non funciona moi ben, que está algo oxidado. Bella Tania. Falando de martelos, andadevos con coidado, porque cando ti es martelo todo o mundo parece cravo. Antes dicíamos, Antonio, que te axudabas da mao, pois en casa de Ferreira sempre coitelo de pau. Algúns queren na cama, pero outros no balcón. Fagades o que fagades, facedeo con protección. O pracer está nas copras, a razón e vouche dar. O sexo paseu de moda, vide todos regueifar. É que eu sonche moi diva, disfruto eu de amar. Sobre todo hai contigo o pracer de rejeifar. O que cantas sinte cousas como dentro de unha noria, pero o pracer da rejeifa é a emoción do que escoita.
Eu gosto de regueifar, eu non che digo que non. O que máis gosto dela, liberdade de expresión. O prazer de estar en comunidade. Este grupo é ben xeitoso, divos esta que opina e que medre este proxecto coma esa plastilina. Coma esa plastilina, digo eu de primeira, a ver cando nos abrimos a taberna regueifeira. E digo vos unha cousa, e aquí non teño fallo, que sería hai de ovellas sen o apoio do rebaño. Ole! Xa que falamos do sexo, falo do verbo primeiro, porque cunha soa palla, ai non se fai un palleiro. Hai días que estou máis cansada e quero cargar as pilas. Ai, entón sempre recurro a estar aí coas amigas. Isto digo bolo eu, regueifo de toda a vida. A regueifa crea redes, vínculos que non se olvidan. Quedan moitos menos montes para arrancar o seu inverno. O que quero é que ardan, ai no inferno. Por facer as cousas mal e por facelas hai tarde, este ano é o segundo que vexo aquí a miña terra arde. Ai, primeiro foi o lume e agora é o carbón, e por iso nos berramos, ai, pois rueda dimisión. O que temos de sacar desta vaga incendiaria é ter unha sociedade que sexa revolucionaria. Ai, pois toda a nosa terra, ai, todiña quedou nua, que xa non ardan os montes e que agora arda a rúa. Eu digo che palmira, eu digo vos non son cámaras de gas, que son cócteis molotov. Escondendo os incendios, noto eu a rabia en mí, están a facer o mismo que fixeron co Prestige. Longa vida Palestina, beslle as orellas o lobo, que quede xa claro aquí a terra é para o seu pobo. E xa postas a que arda, que non arda o Courel, que ardan os corruptos e o Estado de Israel. No medio da tempestade, Silviña é o meu abrigo, cando canto aquí ao teu lado é o prazer estar contigo. Ai, e penso nos teus ollos, miña mente non olvida, cando todo era oscuro, ti a min dabasme a vida. Vos unha cousa, tada forte coma nós, o prazer de estar contigo, máis tamén de estar con vos. Ás veces nos enfadamos, hai momentos vos e más. O prazer de estar contigo é o amor de ser irmás. Eu sei que pra borrar o prazer de estar contigo preciso hai 50 noites na ira do trigo. Irmás, amigas e nais, xa o falábamos no rosco, un prazer estar contigo, un prazer estar convosco.